Comezaron en Carril, foron trasladadas a Vilaxoán e agora tiveron que volver para Carril. Este é o periplo que a Consellería de Política Social impuxo a dúas educadoras da rede da Galiña Azul. Os pais e nais do alumnado da Escola Infantil de Vilaxoán están indignados con esta decisión. Din que no seu día xa non tivo sentido sacalas de Carril polo prexuízo causado aos nenos. Agora creen que polo menos a Xunta debera permitir que rematasen este curso en Vilaxoán. Ese persoal que mandaron debía ter quedado en Carril, xa que eran un referente, non andar a xogar con elas, e especialmente non xogar coas crianzas de ali, que xa eran os seus referentes, e romperon ese apego que había entre profesorado e nenas e nenos, e agora que os mandaron pa aquí, deberían como mínimo mantelas ata o final, xa que crearon un novo apego aquí coas nenas e nenos de Vilaxoán. Porque este traslado de novo a Carril está a provocar danos emocionais nos pequenos de Vilaxoán. Os pais e nais explican que o ter entre 1 e 2 anos o proceso de adaptación dos seus fillos é tan difícil como duro. Agora volven a estar chorando, non querendo comer, chegan a cerca do colexo e non queren ir ao cole porque se atopan con profesorado novo que non coñecen. E que hai que empezar todo de novo, despois de xa ter un período de adaptación en setembro, agora empeza un segundo ou ata un terceiro período de adaptación por estes cambios que non teñen sentido por parte da xerencia do consorcio. O colectivo no que se integran os pais amosan o seu malestar por non recibir información destes cambios por parte do Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar. Reclaman unha reunión polo menos para poder planificar o curso que ven. Que de cara ao novo curso, dende xa, se reúnan con nós, e non só aquí, senón en todas as escolas infantil, coas asociacións de familias, cos nais e pais e co profesorado, para organizar dende xa o novo curso, e non andar a xogar cos nenos que son os verdadeiramente os que teñen o problema aquí dentro. As dúas educadoras trasladadas a Carril fixéronse cargo dunha nova unidade posta en marcha nesta Galiña Azul. O asunto mesmo acaba de entrar no Parlamento galego. O BNG presentou unha pregunta na Cámara pedindo información sobre o que consideran un cambio inxustificado.